Xa está no cárcere Martiño Ramos, o profesor condenado por violar unha menor en Ourense. Este é o momento en que chega a España tras extraditalo desde Cuba. O que fora membro de En Marea era un dos fuxitivos máis buscados. Agora cumprirá aquí a condena de 13 anos de prisión por abusar sexualmente dunha alumna. O aeroporto da Coruña asume dende hoxe a maior parte da actividade do de Santiago, que permanecerá pechado durante 35 días por obras na pista. Durante este período, Alvedro pasa a ser o principal aeródromo de Galicia e operará arredor do 70% das conexións da terminal Compostelá, uns 700 voos. Fotografías que converten o cotián en algo extraordinario, rompendo as regras da percepción para ofrecer novas lecturas da realidade. É o traballo de Chema Madoz, un dos creadores máis singulares da fotografía contemporánea, que se pode visitar na exposición A natureza das cousas que acolle a sede a Fundación en Santiago. Boas noites. Martiño Ramos, o profesor condenado por violar unha alumna menor de idade en Ourense, cumpre xa a pena en España. Ingresou en prisión ás poucas horas de chegar ao país, extraditado desde Cuba, onde se refuxiara para eludir o cárcere. De momento está nunha prisión de Madrid, pero poderá ser trasladado a outro centro penitenciario. Custodiado por axentes da Interpol, Martiño Ramos chegou a España a primeira hora deste xoves, extraditado dende Cuba, onde estaba arrestado dende novembro do ano pasado. Foi el mesmo que aceptou voluntariamente a extradición, o que permitiu axilizar o seu regreso. Él voluntariamente accedió a que sea entregado a España. Entendemos que, pues digamos que las cárceles, las situaciones de las cárceles en Cuba pues son diferentes a las de España y preferentemente él pues entendemos que piensa mejor cumplir esa condena aquí en España. Do aeroporto trasladárono directamente aos xulgados de Praza de Castilla de Madrid, onde unha xuíza decretou o seu ingreso inmediato en prisión. Agora sí, Martiño Ramos cumpre condena por violar con prácticas sádicas unha alumna súa en Ourense desde os 12 ata os 16 anos. Profesor de Educación Infantil e Primaria e coñecido activista político en Ourense, militante da extinta En Marea, Ramos Soto fuxiu de España cando a súa sentenza, que o condenaba a 13 anos e medio de prisión, se fixo firme. Pasou por Portugal, o Brasil, o Perú e estableceuse finalmente en Cuba, onde traballaba como fotógrafo co nome de Martín Soto e usaba as redes sociais con frecuencia, o que facilitou a súa identificación. Estaba incluído entre os 10 fuxitivos máis buscados. A colaboración das autoridades españolas e cubanas permitiu a súa detención hai 5 meses. Galicia conta desde a pasada medianoite cun aeroporto menos. A Lavacolla pecha as portas durante 5 semanas por obras. Neste tempo, os outros 2 aeródromos galegos terán que facer un sobreesforzo, sobre todo o da Coruña. Patricia Vilar. Si, Alvedro vive dende hoxe unha insólita sobrecarga de traballo. Este aeródromo coruñés asume o 80% das operacións de Lavacolla, que permanece pechado por obras. Isto, en cifras, son 140 voos adicionais a semana que van poñer a proba a capacidade das súas instalacións. Menos carga vai rexistrar o aeroporto vigués de Peinadorso, 5 voos adicionais, 5 voos a maiores, pero ali o que si se notarán é un crecemento do tráfico de mercadorías, e isto permanecerá así durante os 35 días que duren os traballos de renovación completa da pista de aterraxe da Lavacolla, que mantén o aeroporto completamente inoperativo. As novas rutas de autobuses que, mentres duren as obras na Lavacolla, van conectar a estación intermodal de Santiago co aeroporto de Alvedro. Os 2 buses que xa estaban operativos ata agora sumaránse 4 máis de reforzo durante a semana. A automoción centrou a primeira xornada de traballo de Alfonso Rueda na China. O presidente reuniuse ca directiva do maior fabricante de automóviles do país para presentarlle Galicia como un lugar propicio para investimentos. A primeira xornada de Rueda na China rematou en Pequín cunha reunión co presidente de SAIC, un dos maiores fabricantes de automóviles do mundo, matriz de marcas como MG, que busca localizacións en Europa para unha nova planta. Lo que hemos venido es a ofrecer y a contar en persona y a tener un contacto personal
las posibilidades que tiene Galicia para cualquier actividad que tenga que ver con la automoción. Antes, en Xangai, o presidente mantivo contactos con varias empresas de logística e componentes ás que lles trasladou a experiencia de Galicia neste sector con 250 compañías vencelladas á automoción. Rueda reivindica a estabilidade e posición xeográfica de Galicia coa conectividade que ofrecen os portos como puntais para atraer investimentos. Tenemos en Galicia la fábrica de automóviles más productiva de España, por lo tanto un ecosistema industrial relacionado con la automoción que está abierto a posibilidades y a inversiones y por lo tanto hemos venido a ofrecer Galicia como un lugar propicio para eso. Ademais da automoción, Rueda reunirase este venres con fabricantes de componentes de eólicos. Xa hai data oficial para votar a moción de censura de Lugo. Será o vindeiro 7 de maio. Os socialistas galegos critican o PP pola moción presentada na cidade cunha edil que se marchou do seu partido. José Ramón Gómez Besteiro rexeita a comparación co vivido no concello de Noia, onde foron os socialistas os que se apoiaron nun exconcelleiro do Partido Popular. Realmente creo que o contexto non é o mismo e a percepción tampouco é a mesma e a resposta cidadana tampouco é a mesma. Aí é onde está a clave de se esta moción é boa ou é mala. Esta moción é mala. O Partido Popular creo que queda manchado pola inmoralidade. Non o ven así os populares galegos. A súa secretaria xeral, Paula Prado, acusa os socialistas de hipocresía. A hipocresía da esquerda non ten límites, non? A primeira moción de censura que se presenta cun tránsfuga é no Concello de Noia. Presentana o Partido Socialista e o Bloque Nacionalista Galego cun tránsfuga do Partido Popular. A alcaldesa da Coruña, a socialista Inés Rei, confirma que asistirá mañá á movilización en contra da moción de censura de Lugo. Fala de vergoña democrática. Estarei en Lugo nesa concentración cidadá apoiando a Miguel, o alcalde de Lugo, apoiando o goberno municipal de Lugo, ese goberno bipartito e, por suposto, aos veciños de Lugo que ven como a un ano das eleccións hai quen non ten escrúpulos para acadar o poder. Desde o Partido Popular lembranlle a Inés Rei a condena por transfugismo dentro do seu goberno municipal e critican que movilice autobuses con militantes do PSOE para acudir mañá á concentración de Lugo. Veíamos como a alcaldesa Inés Rei, por certo, a única condenada por transfugismo nas grandes cidades de Galicia, pois rasgaba as vestiduras en contra do transfugismo e mandaba unha carta aos militantes do Partido Socialista ofrecendo autobuses para asistir á manifestación de Lugo. E precisamente, a raíz da moción de censura en Lugo, algunha das asociacións veciñais da cidade reclaman medidas que liberen a cidade do que chaman abandono. Nun comunicado, a plataforma Salvemos Lugo traslada un decálogo de melloras entre as que figuran un mellor coidado das infraestructuras da cidade ou unha redución da burocracia para realizar trámites no concello. A nosa intención é salvar esta cidade do estado de estancamento no que se atopa por varios razonamentos, dende o estado no que se atopan as rúas, as pistas rurais que están dando de abandono con moitos baches. 9 e 8 minutos, imos con asuntos da actualidade da política nacional. Mariano Rajoy volveu hoxe aos focos mediáticos co xuízo do caso Kitchen. E faino para desmentir a Bárcenas. O expresidente do goberno nega calquera tipo de operación política para roubarlle información. Non houbo tregua durante media hora. M. Rajoy, el asturiano ou el Barbas. Rajoy aclarou primeiro como se chama. Mire, yo me llamo Mariano Rajoy, como todo el mundo sabe, y luego cada uno me llama como quiere. E despois desmentiu a Bárcenas. ¿Procedió usted a meter en la trituradora la copia de la última página de los papeles de Bárcenas? Absolutamente falso. ¿Le entregó a usted el señor Bárcenas en un sobre el remanente de la caja B? Absolutamente falso. O expresidente negou a Caixa B do PP e negou unha operación política para roubarlle información ao extesoureiro. No ha habido ninguna operación política. Luego conocimos que hubo una operación policial y yo estoy absolutamente convencido de que esa operación policial se adecuó totalmente a la legalidad. María Dolores de Cospedal admite varias reunións con Villarejo, pero desmárcase da espionaxe. No, yo le hice preguntas, pero no encargos, son cosas distintas. Rajoy e Cospedal protagonistas nun día no que aumentou a tensión entre a presidenta do tribunal e a abogada do PSOE. Yo protesto.
me hacen perder el hilo, pero una vez que... Encima le hago yo perder el hilo. Vamos, señora, por favor. O ex-fiscal xeral do Estado Álvaro García Ortiz recibiu hoxe unha homenaxe pola súa traxectoria profesional en Santiago de Compostela. No acto estiveron presentes a alcaldesa Goretti San Martín, o delegado do Goberno Pedro Blanco ou o líder dos socialistas galegos, entre outras autoridades e representantes do mundo académico e a sociedade civil. García Ortiz cesou no seu cargo tras ser condenado por un delito de revelación de segredos. Abrimos páxina internacional e é que a espera do desenlace da tregua entre Irán e os Estados Unidos, os dous gobernos xogaron hoxe a baza da propaganda. Son senllos vídeos cos que cada un deles pretende demostrar que controla o Estreito de Hormuz. Donald Trump ordenou volver disparar os barcos iranianos que poñan minas neste paso marítimo. É a abordaxe dun dos dous buques que Irán confiscou este mércores en augas do Estreito de Hormuz. Música épica e ritmo de película de acción para un vídeo propagandístico co que Teherán quere demostrar que mes e medio de castigo militar non impediu que sigan tendo as chaves deste paso estratégico. Os dous portacolectores foron confiscados e levados a portos iranianos. Ademais, Teherán confirmou hoxe por primeira vez o cobro dunha peaxe a un barco por permitirlle cruzar o estreito. Non detalla a cantidade nin a nacionalidade do navío. Esta é a réplica dos Estados Unidos, outro vídeo difundido polo Departamento de Guerra no que se ve forzas estadounidenses abordando hai unhas horas nalgún punto do Océano Índico un petroleiro que supostamente partira de Irán. Washington usou bloqueo aos portos iranianos para forzalos a negociar. Irán insiste en que non negociará mentre siga ese bloqueo. Nese pulso segue sen confirmarse cando se retomarán as conversas. Trump cree que podería ser este venres, ao tempo que ordena ao Pentágono que dispare a calquera embarcación de Irán a que sorprenda poñendo minas. As que se retoman hoxe en Washington son as negociacións entre Israel e o Líbano. A súa tregua remata o domingo. Conclúe a visita apostólica de León XIV a África. O pontífice deixou xestos cheos de significado, tamén imaxes como esta nun cárcere de Bata, en Guinea Ecuatorial. Grupo de presos entoaron cánticos e mesmo bailaron amosando a súa ledicia pola visita do Papa León, como ven. Outra imaxe cunha enorme forza é a gañadora do premio World Press Photo deste 2026. A fotógrafa estadounidense Carol Gucci captura a dor da separación dunha familia ecuatoriana por axentes de inmigración. As fillas aférranse á camiseta do pai entre bágoas. Imos con máis asuntos. A celebración dos 45 anos do Estatuto de Autonomía que se cumpren este 2026. O Parlamento organiza hoxe unha xornada sobre os cambios que trouxo o proceso autonómico. O presidente da Cámara, Miguel Santalices, destaca que vivimos o maior período de bonanza de Galicia. Gracias á transferencia, acabamos ca mendicidade de andar pedindo en outras comunidades autónomas que nos atenderan aos nosos pacientes. Aquí, antes da transferencia, non había prácticamente oncoloxía, non había cirugía cardíaca, había hospitales como o de Vigo que non tiñan nin cirugía pediátrica. En busca e captura internacional, un dos dous conductores implicados na carreira ilegal da M30 que provocou a morte dun lugués de 35 anos. A fuga obrigou a suspender o xuízo con xurado popular que debía determinar as circunstancias en que se produciu o accidente. Un pique temerario entre dos vehículos provocou en xullo de 2021 un accidente en que morreu un terceiro condutor, un médico lugués que circulaba tamén polos túneles da M30, pero 5 anos despois seguirá sen haber nin veredicto nin sentenza. A xuíza suspendeu a vista indefinidamente e disolveu o xurado popular pola incomparecencia dun dos acusados. Primeiro ordenou a súa busca e captura, agora decretou detención internacional ante a sospeita de que o fuxido abandonase o territorio español. Faltaba por escoitar a versión de cada un dos acusados, que se enfrontan a 15 anos de prisión por homicidio e conducción temeraria. Antes da fuga se arrematarán as probas testificais e periciais, entre elas a que concluiu que circulaban a case 180 km por hora nunha zona limitada a 70. Se aparece o fuxido, o xuízo poderá reabrirse, pero deberá comezar outra vez de cero.
Prisión provisional comunicada e sen fianza pro camioneiro que atropelou mortalmente un home en Pontevedra e fuxiu. O condutor foi detido polo Instituto Armado o mesmo día dos feitos en relación cun homicidio imprudente e abandono do lugar do suceso. Lembramos que tras atropelar un home de 48 anos non se detivo a auxiliar a vítima e continuou a súa marcha. Unha muller de 43 anos foi asasinada a mans da súa exparella na localidade de Seseña, en Toledo. O agresor, que se suicidou despois do crime, contaba con antecedentes por violencia machista e a vítima estaba no sistema Biogen cun nivel baixo de protección. A Garda Civil acudira esta mañá á vivenda tras recibir un aviso por unha pelexa entre o agresor e o fillo da vítima, que se atopa ingresado nun hospital. E temos unha información de última hora. Un home faleceu esta tarde tras ser esmagado por unha vaca. Foi no concello lucense de Muras. Ata o lugar desprazouse un helicóptero medicalizado, pero os profesionais sanitarios só puideron certificar o falecemento deste home. Seguiremos informando deste suceso a través da páxina web agalega.gal. Máis asuntos advirten do risco das bebidas ilegais que en Galicia pasa sobre todo polos mal chamados licores caseiros. En realidade, elaboranse en almacéns clandestinos sen ningún tipo de control. A Garda Civil ándalles en riba. É un costume tan noso que non llevemos a maldade. Augardente da casa, licor de ervas, café ou guindas. Con esa aparenza, pero outras intencións, trabállase nos almacéns clandestinos. Cometemos un erro de facto que é relacionar que sexa unha elaboración clandestina que sexa caseiro, porque finalmente son destilados en garaxes, en naves, con as condicións de salubridade moi escasas, por non dicir ningunha. A Garda Civil andalles detrás por un problema fiscal de non pagar impostos, pero sobre todo por saúde pública, a saber que leva ese licor. É un alcohol que non pasa os típicos controles de seguridade. Pode ser dende que este rebaixado con auga, que eso sería a opción menos mal, pero moitas veces vai rebaixado con sustancias tóxicas, como pode ser o metanol, como nunha intoxicación de alcohol, pero con menos cantidade, con uns efectos máis difíciles de controlar. Véndese sobre todo a particulares. Na hostelería foron tempos, agora andan con máis cento. Un mito, es decir, yo nunca lo he tenido, aquí nadie me ha venido a ofrecer alcohol irregular. Ahora sí, puede haber a lo mejor aguardiente, licor café en sitios puntuales. Aquí hai que apelar á colaboración da cidadanía para que, si son conscientes ou conocedores de que hai un alcohol que poda xerar dudas que na súa calidade, que nos lo comunique. As autoridades animan a denunciar estas prácticas para recoller mostras e os propios hostaleiros piden controis habituais que hoxe por hoxe non se están facendo. O alcalde do Porto pretende que o transporte público metropolitano sexa de balde a partir deste mesmo verán para resolver os graves problemas de mobilidade que sufre a cidade. Brais Suárez. É unha medida radical para o problema dramático do tráfico no Porto, onde apenas un cuarto da poboación usa transporte público. O novo alcalde, o conservador Pedro Duarte, considera que é porque o hábito non está asentado entre os cidadáns e coa gratuidade do metro, bus e tranvía pretende que máis dun terzo dos portuenses comecen a realizar os seus desplazamentos diarios en transporte público e que isto se converta nun costume a longo prazo. Estaba previsto comezar no vindeiro ano, pero se o Tribunal de Contas o aproba, podería entrar esta medida xa en vigor neste mesmo verán para os residentes na cidade de Paraíso. O Concello xa destinou uns 30 millóns de euros que terán un importante retorno con melloras na mobilidade urbana. Os escolares galegos terán unha conta de correo electrónico para as comunicacións co colexio. A partir de quinto de primaria, cada alumno terá o seu propio enderezo para recibir avisos do centro ou para contactar cos profesores. Os correos non serán privados e non se poderán utilizar para nada que non estea relacionado cunha finalidade educativa, baixo a ameaza de sanción. A medida formará parte da Lei de Educación Digital que se prevé que entre en vigor antes de que remate o ano. Máis asuntos relacionados ca tecnoloxía. Hai uns días, robots participaron no medio maratón de Pequín e foron quen de superar os corredores humanos. Agora chega outro fito. Este que ven en imaxe derrotou os mellores xogadores de tenis de mesa do mundo. Unha IA toma as decisións do robot, que é quen de combinar visión, anticipación, velocidade e o que chaman control fino, unha capacidade moi vencellada, en principio case en exclusiva, ao ser humano.
Porque os perdemos ou porque queremos renovar unha peza de roupa son os principais motivos polos que seguimos a mercar botóns, tamén para facer manualidades. Os máis caros son os de pedrería, pero tamén os atopamos vintage ou forrados. Ocupan cada vez menos oco nas mercerías, pero seguen a ter demanda. O botón sempre se sigue vendendo, pero sobre todo porque os perden. Entonces xa non queda outro remedio máis que cambialos. Pero, bueno, porque o tema da confección agora cada vez menos. Xa case non se fai roupa a medida, pero si arranxos e cada vez máis manualidades. Un montón de botón distinto, pois para xente que fai moitas manualidades, porque lle gusta decorar bolsas, para facer o mellor unha bufanda e poñerlle un botón moi especial. Os máis caros son os de pedrería, pequenas xoias que poden superar os 10 euros. Sí. Este tamén é así raro, plano, parece de nácar, pero é dorado. Mira, este en grande tamén. Hai roupa que lle cambias os botóns e cambia totalmente. Sí. Fai a prenda con outro estilo. Ahora mesmo un botón que máis se está vendendo é o botón dorado. Volveu despois xa dunhos anos a levarse o botón dorado, entón, bueno, pois ven prácticamente ahora todas as prendas. Xa veu no inverno. Aquí atopamos botóns de todos os materiais, tamaños e cores, con medio século de historia. Esta mercería tamén agocha pezas vintage. Botóns de diferentes formas, diferentes estilos, que hoxe por hoxe non se encontran. Tamén os poden personalizar forrándoos coa tea que lle levemos. Arreglos é xente que se animou a meterse a corte de confección e a aprender a coser un botón. De feito, nós temos un taller aquí todos os jueves. Hai demanda. Hoxe por hoxe temos o curso de momento cheo. Coñecementos básicos que devolven o protagonismo a agullas e botóns. Unha sorprendente exposición mostra en Santiago máis de 60 fotografías de Chema Madoz. Co título de A natureza das cousas, ofrece imaxes que invitan a pensar novos mundos en cada recuncho do día a día. Un obxecto do día a día únese a outro obxecto do día a día e nace un mundo novo. Desconcertante, sorprendente, que invita ao xogo. E o xogo acéptase de contado, o visitante para e volve parar. É invitar ao espectador a pensar, a que cando cheguemos aquí, cheguemos a un remanso de paz e nos poñamos a pensar que é o que está creando. Preguntarse como será coser pingas d'auga, que vestido pode sair, como é posible atrapar a liberdade. O fotógrafo madrileño Chema Madoz pon en bandexa un banquete para a imaginación do espectador, verdadeiro protagonista aquí. De feito, non hai cartelas, a xente que entre na sala de exposicións non se vai a topar con ningunha cartela, as fotografías non teñen título. E tampouco sabemos de que ano é cada obra. Porque a fotografía de Chema Madoz é atemporal. Pétalos nacidos dun lápis afilado, sempre saltando dunha realidade a outra. Unha pinga de vidro que caeu. Sombras que debuxan as nosas veas. Contemplamos máis de 60 fotografías. Son fotos moi limpas, teñen moi poucos elementos, pero detrás de cada fotografía hai meses e incluso anos de traballo. Será por iso que son inmortais. Hoxe celebramos unha das grandes citas culturais do ano, o Día do Libro, comprobando que as librarías non só resisten, senón que viven un renacemento. Visitamos unha delas, onde Óscar Olivreiro coñece os seus clientes e acerta máis ca o algoritmo nas súas recomendacións. Demetrio Morenza. E se alguén precisaba unha excusa para entrar nunha librería, que mellor razón que a de celebrar hoxe, o día 23 de abril, o Día do Libro. Notase nas librerías onde moita xente se achega para mercar estes libros e tamén para falar cos libreiros, escas libreiras, que son os auténticos profesionais. Eles nos poden asesorar, nos poden axudar e nos poden entablar esa relación entre nós e os libros. Ese contacto entre persoas, esa posibilidade de ter unha relación persoal, de recomendar que as persoas, os profesionais que traballamos nunha librería, nos movemos entre libros durante todo o ano, pois temos, digamos, esa capacidade de discernir, de prescribir, de ser capaces de axudar ao cliente ou a topar exactamente o libro que están buscando ou incluso aquel que non saben que están buscando.
E neste Día do Libro tamén queremos facer unha mención especial ao seu fogar, as bibliotecas, en concreto a dous espazos de relevancia histórica para toda Galicia. Unha delas é a Biblioteca América, que este ano cumpre 100 anos de historia. O seu impulsor, Gumersindo Busto Villanueva, creou unha co obxectivo de difundir no noso país a cultura americana. Un século máis tarde, o espazo conta con máis de 20.000 volumes de diversa orixe. A outra é a Biblioteca Capitular da Catedral de Santiago, que na súa colección alberga tesouros como unha réplica do Códice Calixtino ou os dous botafumeiros da Catedral. Con elas, con estas casas dos libros quedan. Ata mañá.